Pois andando, dixo Ramón sinalándolle o coche para que subise. Argimiro baixou as mans moi a modo, desconfiando de que fose unha maniobra de despiste para pillalo desprevido e arrearlle unha boa hostia, e non se convenciu ata que Ramón botou a andar e lle abriu a porta. Supoño que pensaría que aquel descampado non era o último que quería ver naquel amencer soleado. No coche non falou, estaba quieto como se estivese sentenciado e o cinto de seguridade fose a cadea. Ramón, que o sabía todo, foi cara á casa de Argimiro, aparcou e mirouno. É aquí, non? Preguntou Ramón con chulería. Argimiro asentiu coa cabeza, era un chalé adosado de cor salmón estándar e cun tendal desplegables no porche. Tamén tardou a sair do coche, estaba claro que non lle apetecía soltar a galiña. Pero non lle quedaba outra, Ramón tiña aquela determinación na mirada que lle devolvía o encanto doutros tempos. Argimiro era un funcionario dos funcionarios grises de toda a vida, que entrara no corpo por enchufe, como debía ser. Tampouco tiña demasiadas aspiracións, nunca se presentara en ningunha lista do partido por moito que lle insistiron, nin participou en ningunha intriga por moi grande que fora a cantidade que lle escribiran no cheque. Era unha formiguiña aforradora que se conformaba con traballar pouco, pasar moito tempo ca familia e ter un pasatempo non demasiado caro que lle permitira desconectar da familia e do traballo. Estaba curado de espanto e víaos vir en canto lle preguntaban pola neta, que era o seu orgullo e da que non deixaba de falar, e a causa principal de que lle escapasen a hora do café, e tamén o indicador de cando lle querían algo. E claro, naqueles momentos turbulentos de maletíns e escrituras, era del do único que se fiaban. Levarolle tempo ganar aquela fama de home íntegro, e aínda que non o fixera con esa intención, íalle saír máis rendable que todas aquelas pequenas limosnas que usaban chamar sobornos que lle ofreceran ao longo dos seus anos de servizo. Tiña diante del nun mesmo día un camión cheo de euros e unhas escrituras que ían valer tanto ou máis que os euros. Ben sabía que os billetes levaban a marca de auga, que tampouco era fe cega o que tiñan nel, pero tamén sabía que apertarlle as carabillas sería admitir demasiado. No das escrituras dubidou máis. Non lle viu a rendabilidade tan asiña. De feito, foi súa muller, por teléfono, quen lle dixo que a escollera, que nunca se sabía e que tampouco ocupaban sitio. Pensou, como sempre, que tiña razón, así que colliu unha daquelas carpetas que sobraran de algunha subvención europea e guardou as escrituras. Os cartos metiunos nunha caixa de papel para reciclar, uns centos de feixes. Comezou pola súa parte, e despois púxose cos maletíns que ían enterrar, e a cada pouco ia a súa caixa de cartón, despegaba a cinta de embalar gastada, ulía o aroma dos euros e sorría con malicia. Ninguén desconfiou del. Cando as concellalas lle preguntaron polas escrituras, puxo aquela cara dos luns de non enterarse de nada e coloulles todo o que quixo. Cando viñeron polos maletíns dos cartos, nin se molestaron en contalos, nin en abrilos por se ían baldeiros. Nese momento pensou que reugara pouco, pero que tamén había que ser prudentes e volviu poñer cara de malicia. Durante moito tempo foi o traballo como todos os días, sen alterar en nada a súa vida, nin caer en luxos excesivos, nin darse a notar. Despois xubilouse e perdiu o contacto coa xente do concello e nese momento foi cando aproveitou para ir forxando o que sería o seu retiro nunha illa que mercara no Caribe. Só quedaban uns poucos meses para que comenzasen as obras e as escrituras valesen o futuro dos seus fillos, da súa neta e deles mesmos, aínda que vivisen 1000 anos. Ni se puxo nervioso cando a concellala o chamou para dicirlle que non atoparan o maletín alo embaixo, aínda que lle sorprendiu que o localizasen. E que se molestasen en buscalas. Pensaba el que non lles duraría o interese tanto tempo, que xa estarían entretidos con outras cousas. El simplemente lle dixo que tiña que estar ou que o levaría outro. Pero de novo a súa muller estivo a que saltaba e díxolle que fixese unhas copias por se chegaba o momento de confesar. As escrituras orixinais estaban na carpeta onde guardaban a escritura do chalé, os papéis da illa, o libro de familia e algunha postal das Américas de algún tío díscolo. E alí ían seguir mezcladas ca insignificancia familiar. As outras estaban na caixa forte que tiña de obra o chalé, xunto co reloxo de ouro de cando o xubilaron, o colar de perolas da muller e algunha que outra xoia da familia. Argimiro adiantóusenos. Arrimou a un lado o tendal e abriu a porta con aquela parsimonia de funcionario e con aquel ánimo de miña xoia que me facía sentir algo de pena por el. Ao abrir a porta asomou a súa muller, que estaba en zapatillas, co mandil e cunha cara de miña xoia como a de Argimiro. Mirounos como se fósemos de facenda e agarrou ao seu home polo brazo para darlle azos. El acariñoulle a man e foi cara ao salón, como ao desó ante o perigo. A súa muller quedou arrimada ao quicio da porta da cociña con aire aflixido, véndonos ir detrás do seu home. No salón díxonos que sentásemos, e mentras baixaba un cadro con ramo de flores rosas, vermellas e azuis, a súa muller ofreciunos un café que rexeitamos.
Ramón porque estaba entretido observando ao home, e eu porque estaba entretida observando a Ramón. Sen dúbida, os meus ollos recobraron o encanto doutro tempo. O cadro deixou a vista a caixa forte. Argimiro púxose diante para que non vísemos que números facían clic cando daba voltas a rodiña. Por fin, abriuse, e sacou unha carpeta atada cun lazo granate. Puxoa enriba da mesa de centro, abriu o lazo e doulla a Ramón. Ramón abriuna, non porque desconfiase de Argimiro. Tiña tanta fe na súa actitude de tipo duro de película que ni se lle pasara pola cabeza que o miña xoia nos estivese enganando. Pero abriuna. Tocou o papel, revisou os cuños e timbres das escrituras e puxos a trasluz, non sei moi ben para qué. Porque non tiña marca de auga desa, nin serigrafía. Miroume co satisfacción e atou o lazo granate de novo. Fíxolle un aceno a Argimiro para darlle a conformidade e marchamos da casa. Argimiro seguía mantendo aquela mirada de gatiño asustado que me conmovía.